Ola, de novo, estamos xa de volta en tempo de Preguntoiro. Conversamos hoxe co voceiro municipal do BNG, con Rubén Cela. Boa noite. Benvido. Moi boa noite. Imos empezar en clave xudicial, pero por unha vez non vai ser para falar de operacións Pokémon, nin patos, nin de nada iso, senón da preocupación que existe en Compostela a día de hoxe, dous días despois de que o Consello de Ministros aprobara ese anteproxecto da Lei Orgánica do Poder Xudicial. Bueno, pues que supón un importante varapau para Compostela, quedaríamos sen o noso partido xudicial. Imagino que os políticos tamén terán algo que dicir, non? Sobre o Colexio de Abogados xa se pronunciou, tócanos agora escoitar os representantes da cidadanía. Bueno, non sei se os políticos, o que sí que sei que o Bloque Nacionalista Galego, desde logo sí que ten moito que decir e xa ten dito sobre este aspecto, non? Eu creo que é unha auténtica barbaridade, non? Na liña de outras barbaridades que xa ten cometido o señor Ruiz Gallardón. Non? Eu creo que é unha cousa absolutamente injustificable e que vai a cometer auténticos disparates. Non? É disparatado pensar que Santiago perda a especificidade que ten desde unha perspectiva judicial en detrimento da cabeceira da provincia, da cidade da Coruña, como é esperpéntico o que pode acontecer na provincia de Pontevedra, non? Que a cidade de Vigo pois perda tamén ese peso específico en detrimento da capitalidade da provincia que a cidade de Pontevedra, como pasa a outro nivel entre Oviedo e Gijón e outras partes do Estado español onde se van a cometer pois, auténticos errores que teñen consecuencias prácticas moi importantes para os cidadáns. Por lo tanto, eu o que agardo é que ese é un posicionamento unánime de cidade. Non? Eu creo que este dos temas nos que paga a pena sentarnos todos, sexan organizacións políticas, sindicais, colexios profesionais, absolutamente todo o tecido asociativo de Santiago de Compostela para responder de todos a unha que hai que defender pues, esta planta judicial e, desde logo, pues, a especificidade que ten Santiago de Compostela. Uh-huh. ¿No? Aí soía, porque o alcalde dixo esta mañá que está disposto a falar co goberno central sobre este asunto para defender os intereses de Compostela. Imagino que aí o BNG arrouparía un pouco a Ángel Currás neste sin tema, ¿no? Ningún problema, non? O BNG xa ten levado esta problemática o Congreso dos Diputados e tamén aquí no marco municipal e, desde logo, para non ser unha preocupación xa desde que se coñecía a intención por parte do señor Gallardón de plasmar eso nun anteproxecto. Eu creo que estamos aínda a tempo que ese anteproxecto non se converta en lei e que, polo tanto, pues, que se poda modificar ese tipo de cuestións que, desde logo, serían un paso para atrás brutal para Santiago, non só para o ámbito judicial, sino para o conxunto da cidade en moitísimos aspectos. Ter que pasar a facer determinado tipo de xestións a Coruña e perder pois, esa especificidade na nosa planta judicial pois, sería un auténtico desastre para Santiago. Incluso dentro do punto de vista económico, non? Tanto que hoxe en día só pensamos todo en termos económicos moitas cousas. Económico, de facilidades para os veciños e as veciñas e absolutamente para todos. Sería un paso para atrás. Costou moito esforzo conseguir as cousas que ten hoxe Santiago desde unha perspectiva xudicial e quedaría moitas por conseguir, como outra sala do contención, bueno, outras das reivindicacións históricas que ten esta cidade, pero desde logo que non é admisible dar un paso para atrás que nos situaría pues, nunha situación pues, absolutamente esperpéntica e que Santiago non merece. Bueno, o alcalde tamén falaba hoxe de outro asunto, esta mañá falaba do famoso convenio con Cidade Vella, dicía que a cousa está aínda máis complicada do que parecía, a marxe do tema das licenzas autonómicas, que, segundo Ángel Currás, non teñen estes establecementos para esas actividades culturais, dicía que hai outra pedra no camiño, que cunha asociación de veciños do casco histórico quixo interesarse por este procedimento, coñecer o expediente, porque considera que parte afectada pues, polas molestias, non? Que estas actividades poidan causar na veciñanza. Como ve vostede toda esta polémica que se xerou a partir dun convenio que, a priori, parecía que pronto ia ser suscrito, non? Bueno, pues ante todo o que vexo, para empezar, é un alcalde totalmente descentrado, non? E eu creo que o que estamos vivindo, no caso concreto deste convenio con Cidade Vella, pois non se pode entender se non é no marco xeral de todo o que está pasando no concello. Eu creo que o alcalde, que tamén é o responsable da área de cultura deste concello, hoxe está máis preocupado por outro tipo de cousas que por este tipo de cousas, non? E por iso pasan moitas das cousas que pasan. Non? Claro, non é moi normal que un día o alcalde saia dicindo que non hai ningún problema, que eso é pouco menos que un formalismo, que se vai a asinar xa ese convenio con total normalidade, como se viña facendo os anos anteriores,
dous días despois diga todo o contrario e tres días despois pois inclúa novos argumentos ao respecto. Non? Eu creo que é un problema non exclusivamente legal. Non? Eu creo que é un problema complexo, porque non deixa de ser complexo, pero un problema de visión política, de visión de cidade, de visión da política cultural da cidade e de visión de cal debe ser a política tamén de convivencia na cidade. Non? Entón, nese sentido, a mí non me cabe a menor dúbida de que o Concello ten que velar por preservar o dereito dos veciños e das veciñas de Santiago a descansar. E iso implica pois, velar porque haxa determinado tipo de cousas que non sucedan na cidade e que impiden pois, o normal descanso dos veciños, que non son precisamente nin fundamentalmente o tema de concertos de música ao vivo, máis ben son problemas de outro tipo e de feito se ve pois, noutros ámbitos da cidade onde non se programa música ao vivo e eses problemas existen tamén. Non? Entón, eso vai a por diante. Non? Ahora ben, eu creo que sería unha torpeza, un erro e un paso para atrás tamén moi importante para a cidade que de golpe plumazo pois a decisión que se tomara foi unha decisión salomónica de que non poda haber ningún tipo de actuación musical ao vivo en ningún dos locais que viñan programando ata agora en Santiago. Eu creo que sería un erro e sería pois, un grave perxuicio. En primeiro lugar, para eses hosteleiros que xa non están pasando polo mellor momento, porque son uns dos grandes afectados desta crise económica, pero que son uns dos grandes xeradores de postos de traballo nesta cidade e, polo tanto, a posibilidade de programar actuacións en vivo, non só concertos, sino máxia, contacontos, outro tipo de actividades, pois é o que lle permite ter unha capacidade de atracción de público que pode consumir e, polo tanto, facer máis viables as súas explotacións. Polo tanto, o primeiro danificado son os propios hosteleiros, pero danificados serían tamén os propios artistas, que cada vez é máis difícil actuar en espazos públicos, cada vez as programacións públicas son máis cativas, como estamos vendo en Santiago, e a pouca iniciativa privada que hai, pois, se non se pode executar, pois, para os artistas tamén é un problema. Pero tamén é un problema para o conxunto da cidade, non? Santiago é unha cidade que recibe a moitísimas persoas de fora, para as que non é indiferente podería tomar algo e ter unha política cultural pois, de música, de actuacións en rúa e locais, pois a altura dunha cidade como é Santiago, e en definitiva eu creo que sería unha merma para Santiago e que prescindir diso pois faría de Santiago pois, unha cidade un pouco máis gris, non? Eu creo que xa íbamos de capa caída, non? No que tiña que ver ca programación pública impulsada polo Concello e impulsada tamén pola Xunta de Galiza en Santiago, se o pouco que hai, neste caso, de iniciativa privada, apoiada polo Concello, pero de iniciativa privada, pois se poñen máis trabas, pois eu creo que é un flaco favor aos intereses colectivos da cidade. Eu creo que era o momento de negociar, eu creo que un bo alcalde o que teria que facer é sentar a todas as partes, veciños, hosteleiros, artistas, e intentar buscar pontes e puntos de equilibrio que marca o propio sentido común. Non? Pero tamén hai unha lei que respetar, non? Supón, sí, pero, cal é a solución, que bueno, se lle dá protemés e dar licenzas. Hai varias cousas. Para empezar, lei hai hoxe e había o ano pasado cando o señor Currás asinou ese convenio, ou cando asinou o ano pasado ou hai dous anos ese convenio, non existía esa lei. Isto é algo que se ven facendo desde o ano 2004. Non? Eso por unha banda. Segundo, está ahora mismo en trámite ese anteproxecto de lei de espectáculos de Galiza que vai en unha dirección oposta. Terceiro, aprobáronse normativas tamén no ámbito municipal, pois que son un pouco contradictorias con iso, entre outras, a normativa de terrazas que aprobou a señora María Pardo, onde, entre outras cousas, se permiten determinado tipo de espectáculos ao aire libre, non? Pode ser unha cousa un pouco rocambolesca, que un local non pode programar un concerto dentro do local, pero que sí que o poda facer fora do local. Non? Entón, en calquera caso, eu creo que o que debe primar aquí é o sentido común, que foi o que veo actuando ata agora. E se se están localizando sitios puntuais onde existen unha vulneración flagrante do dereito dos veciños a descansar, que se actúe, por suposto. Ahora, creo que eso non é a tónica xeral e eu creo que a función do alcalde como representante do Conxunto da Veciñanza de Santiago debería intentar ser buscar eses puntos de equilibrio como se viñeron facendo ata agora. Eu, desde logo, creo que non sería unha boa noticia para Compostela que desapareceran de golpe plumazo todas as actuacións, todos os espectáculos, toda a cultura que se xera en torno aos locais da cidade de Vella.
Dicía vostede que esta mesma lei existía en anos anteriores e que o Concello asinou igualmente ese acordo. Hoxe dicía Ángel Currás que o convenio que se asinou ano pasado, que non era, bueno, pues, que era específico para o festival feito a man precisamente por este problema das licenzas. Dicía tamén que estes convenios que normalmente se asinaban en outubro, que estamos a marzo, así que tampouco tería por que haber tanta presa. Bueno, mire, eu cada día escoitamos o señor Currás unha excusa diferente. Eu creo que non é un momento de dar excusas. Eu creo que é un momento de coller o touro polos cornos e enfrontarse aos problemas. E certamente aquí hai un problema. E hai a lexítima reivindicación por parte de determinado tipo de hosteleiros a poder facer unha programación en vivo nos seus locais, que aparte de ser positiva para eses locais, eu entendo que é positiva para o conxunto da cidade e para a cultura que se xera e que se produce en Compostela, e por outra parte, o lexítimo dereito tamén dos veciños e veciñas a descansar. A partir de aí, eu creo que o que hai que buscar é os puntos de encontro e os puntos de equilibrio. Eu creo que son posibles. Eu creo que non cabría que falar. Dime, esas actuacións teñen que rematar ás 12 da noite, ás 11 da noite, ás 11 e media, que nivel de decibelio se poden permitir, que tipo de actuación se pode facer, oi? Porque igual se pode facer un fado, pero non pode tocar un grupo rock, en que tipo de locais, que se non... Quero dicir, que son cuestións que eu creo que son plantexables, que son negociables e que con flexibilidade por parte de todas as partes, eu creo que se pode buscar unha boa solución para o conxunto de Santiago, mentras iso normativamente non queda definitivamente clarexado, porque eu entendo que, por suposto, que as leis están para cumplilas e, nese sentido, ahora mesmo, como che dicía, está en tramitación pues, unha futurible lei de espectáculos de Galiza a nivel galego, onde necesariamente se vai a ter que falar disso. Non? Por lo tanto, neste impasse, pues, eu creo que o que hai que buscar pues, ese tipo de equilibrios. Bueno, falamos do outro problema que lle afecta fundamentalmente o casco histórico. Vostede comparecía esta mañá en rolda de prensa para falar deste asunto, que o fin das rendas antiguas, que o temos aí xa a volta da esquina, que no caso de Compostela, pues, que tamén pode supor un, bueno, pues, un importante varapau para moitos sectores. Non? Fundamentalmente no casco histórico, pues para comercios, por exemplo, que se poden ver moi, moi afectados. Que quere o Benega exactamente que faga? Non sei se o Concello ten algo que facer que estea na súa man para axudarlle aos afectados. Bueno, creo que se poden facer moitas cousas. Non? En primeiro lugar, para a xente que non saiba un pouco cal é a problemática, da época do ministro Borrell existiu unha normativa que facía unha prórroga, non? De determinado tipo de contratos de alugueiro, que se coñece como rendas baixas, até precisamente o ano 2015. Non? O día 1 de xaneiro de 2015, todo aquel comerciante que teña un alugueiro dun local comercial asinado antes de maio do ano 1985, necesariamente vai a ter que revisar ese alugueiro co seu arrendatario. Non? Evidentemente, esa revisión pues, sempre vai a ser a alza. Non? A parte dese problema, existe outro, non? Que moitos deses locais, antes estaban falando de normativa, non se adecúan á normativa actual, non? E, polo tanto, nas condicións actuais, se cambiaran de uso, pues, terían que ter modificacións, algúns, posiblemente, polas dimensións, pues, non se poderían adaptar á normativa actual, pues, tanto de seguridade como de accesibilidade, como outro tipo de cousas. Non? Polo tanto, eu creo que, no caso concreto de Santiago de Compostela, pues pode ser un problema importante. Non? Hai que pensar que a media de locais comerciais no Estado español que se rixen por rendas antiguas pues está en torno ao 12%, e para que te fagas unha idea, en Santiago de Compostela, na zona histórica, pues preto do 65% dos locais comerciais están suxeitos a estas rendas antiguas. Non? Por tanto, eu creo que pode haber aí un punto delicado. Que pode facer o Concello? En primeiro lugar, axudar na información, porque é certo que ata agora pues, os propios comerciantes de xeito autoxestionado pues, teñen realizado unha importante tarefa desde unha perspectiva de información, tanto as asociacións de comerciantes como recentemente, por exemplo, a Cámara de Comercio, pero eu creo que o Concello non pode ser un espectador máis, que ten que ter unha actitude proactiva, non? Porque entre outras cousas eu creo que hai parte da letra pequena que moitos comerciantes non coñecen. Non? Por exemplo, o feito de imagínate que eu tivera unha panadería, non? O un de xaneiro teño que volver a negociar contigo o meu pago de aluguer, non chegamos a un acordo, rescindimos o contrato e ti volves a alugar a outra persona, pero tamén por unha panadería. Bueno, nese caso
eu tería dereito a que esa nova persona pois me indemnizara con 18 mensualidades por manter a mesma actividade, entón se entende pois, que se vai beneficiar da clientela que eu xa tiña, de toda unha serie de cousas. Non? Bueno, pois ese tipo de cousas eu creo que é importante que todo o mundo as coñeza para tomar as súas decisións. As súas decisións é, bueno, ata que precio podo chegar, se me interesaría meterme agora un crédito e directamente intentar comprar o local, que problemas tería se cambio... Bueno, por lo tanto, información. E, por outra parte, acompañamento. ¿No? Entonces, eu creo que, nese sentido, medidas como solicitar do IGAP unha liña específica de crédito para este tipo de cuestións, ou incluso poder estudar outro tipo de actuacións que se están facendo noutras capitais europeas, como, por exemplo, declarar pues, a singularidade de determinado tipo de establecementos, ¿no? Que polo seu arraigo social, polo seu carácter histórico, pola razón que sexa, pues, entende que non sería bo que cambiaran de por lo menos de función fundamental, que si cambian de titularidade, pues que siga sendo a mesma actividade que se viña desenvolvendo atento. É dicir, que ten marxe de manobra o Concello para facilitarlle as cousas aos afectados, segundo o BNG. Eu creo que sí, sobre todo, que eu creo que o Concello que ten que ser especialmente sensible, non? Porque é certo que a crise económica ten golpeado a todos os sectores da actividade económica, iso é indiscutible, pero tense cebado co pequeno comercio. E, sobre todo, o Partido Popular ten desenvolvido algunhas políticas que se teñen cebado, sobre todo, co pequeno comercio. Non? Tanto a reforma pois, de aumento das cotizacións dos propios autónomos, a suba da luz, a suba do IBE, no caso de Santiago, pois, tivo un especial efecto pois, esa supresión da paga extra no seu día, e agora mesmo pois, a supresión das rendas antiguas, pois, son todos paus nas rodas, non? Sobre un problema que é o fundamental, e é que a falta de emprego e a reducción salarial do poder adquisitivo pois, do conxunto dos veciños acaba repercutindo nun menor consumo. E o menor consumo, pois, o primeiro que o sufre, desde logo, sempre o pequeno comercio. Imos ir agora ata a praza do Matadoiro, porque nos últimos días pois, dábanse novos pasos de cara ao derrubamento da Casa da Xuventude. Case todo o mundo coincide en que ese edificio pois que afea un pouco non esta zona da cidade, pero empezaron a xurdir tamén certas críticas sobre a maneira na que o goberno local está a xestionar este asunto, tanto dende o Colexio de Arquitectos de Galicia como tamén dende o PSOE, escoitábamos hai uns días dicindo que isto hai que pensar un pouco máis, que o mellor derrubamos este edificio, pero a cousa queda peor porque as traseiras das casas da Rúa de San Pedro pois, non son tampouco moi bonitas que se diga. En que posición está o BNG con respecto a este asunto? Bueno, eu creo que unha boa iniciativa. En xeral, e de feito é unha iniciativa que trasladou o Bloque Nacionalista Galego ao Pleno e é dos poucos acordos que conseguimos asumir por unanimidade nos tempos xa de Conde Roa. Non? Outra cousa é o momento, non? Si neste momento, pues, na situación económica que se está, con reducción en moitos ámbitos, pues, é o momento de afrontalo ou non. Pero, bueno, en calquera caso, a nos como grupo político non nos parece mal desde unha perspectiva de apertura e posta en valor do propio parque de Belvís. Eu non me vou a meter, non teño criterio técnico e casi nin persoal para calificar pois, se arquitectónicamente pois, é mellor ou peor. Para min ese non é o debate. Para min o debate é se facendo unha actuación deste tipo se pode conseguir unha mellor apertura do parque de Belvís, un maior coñecemento do propio parque e mellorar pois, unha zona especialmente sensible da cidade o carón da maior porta de entrada de visitantes. Non? Por lo tanto, quitar ese tapón e abrir Belvís á cidade, eu creo que é unha boa idea. Non? A partir de aí, que haxa que facer actuacións complementares, seguramente, non? Tanto nas fachadas traseiras, como bueno, o proxecto pois, non é só derrubar esa casa, sino que sacar cara arriba pois, o propio río, unha especie de mirador. Bueno, veremos finalmente como se concreta todo iso, pero bueno, eu desde logo creo que non é unha medida errada. Non? Agora haberá que ver tamén onde se van a situar os servicios que presta a Xunta nese edificio, en concreto da Dirección Xeral de Xuventude, porque non son menores. Non? Nese edificio pois, hai desde as dependencias dos centros Quérote de atención afectivo sexual, a todos os servicios pois, que teñen que ver co carné xoven ou co carné de alberguista, todos os servicios pois, que se viñan prestando tamén con anterioridade pois, de intercambios europeos, de biblioteca, etc. Non? Entón, bueno, onde vai estar eso ubicado, porque nos entendemos que ese servicio sigue sendo importante para Santiago.
Aí xa haberá que preguntarlle á Xunta, non? Sí, a Xunta e tamén... que se lle remata o prazo, por certo. E tamén o CEU, sí, certamente. Aí había un convenio, porque a titularidade desa instalación, aínda que moita xente asociaba a Xunta de Galiza, porque sempre, pues, desde hai moitos anos, pues, estivo radicados ali, pues, servicios propios da Xunta de Galiza, a titularidade é municipal e o convenio, pues, expiraba ahora precisamente que a Xunta de Galiza. Rematamos onde empezamos, nos xulgados, pero agora xa para falar de cuestións máis polémicas aínda, non? Case que o tema da lei orgánica. Nos últimos días, pois, chegábanos noticias dende os xulgados, por unha banda, o alcalde tiña que comparecer no chamado caso Carril, por outra banda, poñíase data para ese xuízo oral os concelleiros da Xunta de Goberno que acordaron pagarlle o seu abogado a Adrián Varela. Non sei se cree vostede que estes dous asuntos que poden desestabilizar a actuación do Executivo, a cousa está como estaba hai 15 días. Eu creo que xa está desestabilizada desde hai moito tempo, non? Eu creo que este é un goberno que está absolutamente noqueado, que vai totalmente a deriva, e nesa deriva o problema que se leva a Santiago por diante, non? Pero creo que é evidente que estamos ante un Partido Popular absolutamente fraccionado, un grupo de goberno absolutamente roto, sin modelo de cidade e sin perspectiva do que vai a pasar dentro de 15 días. E o máis preocupante, máis preocupados precisamente por todos estes datos que veñen dos xulgados que dos problemas cotías que teñen os veciños, non? E iso, pues, así non se pode gobernar unha cidade como Santiago. Os últimos datos, pues, non fa máis que afandar no que había, non? Quer dizer que o alcalde teña que volver a pasar por sede xudicial novamente imputado nunha causa que, co que xa sabemos, cando menos sabemos que o alcalde, pues, ou mentiu ou faltou a verdade, non? Calquera das dúas cousas, pues, non di moito dil, non? Porque inicialmente o que dixo en sede xudicial e públicamente é que non sabía nada de todo o tema este do caso Carril, e o que desvelaron as escoitas telefónicas é que, bueno, estaría máis ou menos de acordo co que se iba a facer, pero que tiña coñecemento do que pasaba, non? E, por tanto, bueno, pues, eu creo que iso xa de por sí xa é un feito en termos políticos, pues, moi moi grave, non? Dicía o alcalde que teñen que dar outras explicacións, outras persoas que están imputadas neste caso, non el. Bueno, mira, en calquera caso todo era goberno do Partido Popular, a xente que está implicado, o señor Conde Roa, o señor Albino Vázquez Aldrei, o señor Ángel Espadas, a señora Hinojosa, que era responsable de seguridade, e o señor Currás, o único que sigue nas súas funcións, e o señor Currás. Todos os outros xa tiveron que dimitir previamente. E eu creo que o paso que teria que dar o señor Currás, evidentemente, é o que seguiron os outros compañeros, que é apartarse das súas responsabilidades. Eu creo que nun contexto como actual, o que non é asumible para unha cidade como Santiago de Compostela é ter un alcalde doblemente imputado, ter un grupo de goberno con 10 dos seus 13 membros imputados e estar con 5 ou 6 causas judiciais abertas. Eso que non é entendible e non é aturable, non? Te facías mención a que xa hai unha data fixada para o xuicio polo caso da defensa de Adrián Varela. No caso de que a Audiencia Provincial non estime o recurso do Partido Popular, pois o que teremos é unha Xunta de Goberno que non é que este imputada, sino que xa está procesada, non? Tanto eu creo que eso é absolutamente inasumible, non? E, por tanto, nós non nos cansaremos como grupo político de seguir incidindo en que hai que ter tolerancia cero tanto coa corrupción, con todo este tipo de malas prácticas especialmente graves e que crean tanta alarma social e que, por tanto, todas as persoas implicadas nese tipo de casos o que teñen que facer é apartarse inmediatamente das responsabilidades públicas. Bueno, veremos a ver que di finalmente ese recurso, cale a resposta que se lle dá, finalmente se teñen que sentar ou non, non? No banco dos acusados estes concelleiros. Rubén, moitísimas grazas, rematousenos o tempo, como sempre un placer. Moitísimas grazas a vos. Pois isto foi todo no Preguntoiro doxe. Recomendámoslles que sigan informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.